María, eh a min gustan moi moito este tipo de de novelas. Vamos a decir o título, non, A espada mágica. Eu todo artúrico, todo que o que soa a esas a esa época sempre sempre me gustou. Vamos, non é artúrico porque El, é Non, é, é prerromana máis ben eso, pero... pre Por eso pre digo porque cando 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 vin dixen, ah, oh! Parecía, pero no. non, e ademais está ambientada aquí en Galicia, non é así. Pois sí, e, a espada máis, bueno, Mario Franco é un autor nacido aquí en Santiago de Compostela e que se dedicou a escribir unha vez que se xubilou. Porque tiña e, tempo. Claro, efectivamente. E o primeiro que escribiu pois, foi alrededor do que máis el sabía, porque el foi tripulante nun barco bacaladeiro e o que fixo foi escribir sobre esa experiencia, Terra Nova, Memorias dun Mariñeiro. A partir de aí publicou outros dous ou tres libreños máis, outros sobre o mesmo tema, outro de relatos, e agora pois traenos unha novela que está basada eh, nos mitos e lendas de Galicia, na época prerromana, houbo como unha invasión de xente, de xentes, xa? Uh -huh. e aí polo medio pois hai seres mm, Mitos de todo de esos tipo, seres raros e uh -huh. o protagonista da, da novela que se chama Camal ten que loitar contra esses seres que se son seres das profundidades que se aliaron con estas xentes para invadir Galicia para e, efectivamente. e aparecen tamén, bueno, hai distintas lendas, aparecen tamén pois fadas, lamias, xacias, unhas son boas e outras somos. non tan boas. A ver, a ver, aí ah, ten, ten que haber efectivamente. Entón bueno, a verdade que a mí parece mesmo, é un relato así fantástico, entretido e que nos que fai tamén para, mover para un pouco a imaxinación, eh, eh, para estas datas eh é eh, moi recomendable, ¿verdad? Para pasar un o tempo este tempo de lecer que uh -huh, que temos no no verán no e pues, ademais con unha historia da fantástica, unha novela fantástica, novela fantástica, fantástica divertida entretida e, e, e didáctica porque podemos atopar aquí moitas cosas o que diste que despois podemos investigar pola nosa conta pois xa sabe, non, non esquezan non se perdan a espada máxica do autor que é de Compostela Mario Franco, Mario Franco.